A fractura xa é total no Partido Popular de Barro. Aínda que dende a formación a nivel provincial tenderon a man a Landín e ao seu equipo para continuar traballando xuntos, o exalcalde e dous dos seus tres concelleiros decidiron rachar totalmente co Partido Popular. José Antonio Landín, José Suárez e Emilio Martínez presentaron esta mañá un escrito no Concello de Barro dirixido ao alcalde para comunicar o seu paso ao grupo de non adscritos dándose de baixa no Grupo Popular do Pleno. Deste xeito, os tres edís integraranse nun grupo político único como concelleiros non adscritos. A extinción do equipo de Landín é a súa resposta á decisión do Partido Popular Provincial de crear unha xestora na vila presidida por Eduardo Ruadas. Unha decisión que o presidente da formación en Pontevedra, Luís López, xustificou como unha maneira de recuperar a ilusión e de volver a atraer a todos os afiliados e veciños de Barro a confiar no seu partido. O cambio non gustou ao exalcalde nin ao seu equipo que tiñan a intención de presentarse de novo ás eleccións do vindeiro ano. Por iso decidiron presentar a súa dimisión. De feito, todo fai indicar que estarán presentes nas eleccións municipais do 2023, pero con outra formación. A páxina de Facebook Barro TV, caracterizada polo seu apoio ao Partido Popular, xa mudou os seus contidos mostrando o seu seguimento a Por Barro, un novo grupo político, como tamén se indica na súa páxina de Facebook, encabezado por unha foto na que se pode ver a Landín e o seu equipo. Coa súa dimisión, José Antonio Landín pon fin a 40 anos nunha formación pola que foi alcalde de Barro durante 3 décadas. O Partido Popular queda só representado no Concello de Barro por Alberto Diz, o único dil que continúa na formación.